Moi bo día, grazas por asistir a esta rolda de prensa na que trasladamos unha moción que o Grupo Municipal vai presentar no próximo pleno da Corporación Municipal sobre un tema que xa levamos moitas mocións, moito tempo detrás, facendo control do traballo de goberno, fiscalización dun traballo nun ámbito que consideramos que sempre desatende e agora incluso pois está xa nun proceso de desenvolver a través de decreto un traballo lesivo contra os artistas de rúa. No pleno da Corporación Municipal deste mes o que imos trasladarlles a través dunha moción a necesidade, imos efectivamente debatir entre todos os grupos municipais a necesidade de retirar a normativa, a nova normativa que se publicou e que se asinou a través dun decreto 16 de marzo pasado, un decreto asinado polo concelleiro Gonzalo Muiños, no que trasladábanse as novas normas das actividades artísticas na vía pública orientadas por particulares. Esta normativa pois está en debate no pleno dende fai un ano, xa o 27 de febreiro do ano pasado levamos unha moción que ao final foi acordada por moción conxunta de todos os grupos que había que atender a situación, efectivamente, a situación nun contexto pandémico das artes de rúa na cidade e había que planificalas para o ano santo. Estábamos en tempo, era febreiro do ano pasado, chegamos a un acordo entre todos para planificar a organización das artes de rúa. Nos xa sabíamos que este era un tema que o Goberno municipal, pois, efectivamente, penso que ten debates internos importantes e que costalles chegar incluso a acordos entre eles para planificar. O que sucede é que o 22 de setembro, bastante tempo despois, o concelleiro Gonzalo Muiños pois tamén efectivamente ten as competencias dende o Departamento de Tráfico e asina un decreto no que plantexa que xa non vai haber durante o primeiro trimestre durante mínimo un trimestre deste ano do ano 2021 que non vai haber permisos para as actividades de rúa e que está a elaborar unha nova normativa. Nos inmediatamente, no seguinte pleno, pois respostamos e plantexamos un debate e acordamos, hai un acordo de pleno do 29 de outubro, de que é necesario que esa normativa de artes de rúa sexa consensuada co colectivo, é un colectivo que está sempre en contacto efectivamente ca área maiormente de acción cultural e que durante o anterior mandato pois traballouse de forma transversal entre a área de acción cultural, da que eu era concelleira delegada, e da área do que era concelleiro delegado Xan Duro, e cada vez que había un problema, o concelleiro ou eu atendíamos, fixemos convenios, atendemos a pé de rúa, porque é un proceso, a organización das artes da rúa que hai que atender continuamente, non a través de decretos dicindolles á xente que non se lles deixa traballar. Entón, chegamos a un acordo, efectivamente o PSOE abstense e, amparándose nese acordo, desatenden o proceso durante o primeiro trimestre deste ano, efectivamente non outorgan os permisos e o día 16 de marzo recibimos un decreto tamén asinado polo concelleiro Gonzalo Muiños nunha resolución cun texto introductorio que penso que é moi lesivo sobre a necesidade de apoiar as artes e o espazo do patrimonio inmaterial do que forman parte as artes de rúa na cidade e no que se exclúe
no que se exclúe totalmente as artes aplicadas, a artesanía da cidade histórica, e que ademais é un texto moi pobre, é un texto que non pensa máis que en suprimir certos espazos para as artes de rúa, pero non plantexa ninguna planificación, ningún apoio, ningún fomento, non? Efectivamente, pois, consideramos que elaborar unha normativa simplemente para restringir espacios e para evitar que nos espazos da cidade histórica, mentando a UNESCO dunha forma pois bastante burda, non é por nada, e pois sin diálogo de ningún tipo co colectivo, isto sí que quero deixalo claro, Gonzalo Muiños non recibiu a ningún representante despois de estar con acordos plenarios, desenvolvendo decretos e sin recibir os representantes do colectivo das artes de rúa e, sobre todo, dos representantes dos artesáns, que, recordemos, son case 40 persoas que desenvolven o seu traballo artístico nas rúas de Santiago. Entón, non entendemos, porque efectivamente o concelleiro non quixo recibir ata o xoves pasado, xa entendendo que despois do decreto había moito malestar entre o colectivo de artistas de rúa e que ia haber unha movilización. E sabemos que hoxe tamén os chamou onte rapidiño, sabendo que íbamos a dar esta rolda de prensa. Entón, nós, inda que esta forma de desgobernanza do Partido Socialista, que ademais neste tema incumple o seu programa electoral, como levamos na moción, trasladamos os 2 puntos, no que o Partido Socialista no seu propio programa electoral, co que se presentou ás últimas eleccións municipais, plantexa que vai apoiar as artes de rúa e a artesanía. Entón, ademais de incumplir o programa electoral, incumplir os acordos plenarios co tema de que se absteñen, que iso, bueno, penso que cada vez vai ser unha presión máis forte, non? No que queda de mandato de que a forma de desgobernanza deste goberno municipal, amparándose no contexto pandémico para non dialogar e para non acordar nin asumir que efectivamente o espazo da corporación municipal tamén existe, non? Tamén existe. E que eles, inda que se absteñen, teñen que cumplir os acordos plenarios. Entón, neste tema, estamos con incumplimento de 2 acordos plenarios, volvemos a levar esta moción. Parece que Gonzalo Muiños espertou efectivamente pola presión do colectivo, nas redes que plantexa que vai haber resposta e pola presión efectivamente que nos levamos facendo dende fai máis de un ano a través de acordos plenarios que non se cumplen. Entón, nós o que imos pedir é algo super sinxelo que agardamos que o concelleiro e o equipo de goberno acorden dunha vez entre eles cal é a súa visión da cidade, entendan que a arte de rúa, especificamente a artesanía na cidade, como lles trasladou o colectivo o pasado xoves nun dossier que lle trasladou a Gonzalo Muiños, porque, bueno, el parece que non estaba enterado da historia, non da súa cidade en relación a historia das artes e das artes aplicadas na cidade, pois que entenda que iso é un valor, é patrimonio inmaterial da cidade, que non se volva a repetir que no texto dun decreto, que vai acompañando un decreto, insúltese os artistas de rúa da nosa cidade, amparándose na UNESCO, porque se vamos a falar do que destrúe e o que deforma a imaxe da nosa cidade histórica, pois hai moito que decir, non? Entón, isto penso que non pode volver a suceder. Nós o que pedimos é que se retire esta normativa e que se sexa un pouco máis ambicioso
ambicioso, que sexa unha normativa consensuada, dialogada, como ten que estar a facer agora, despois de que lle levamos repetindo durante un ano, que ten que dialogar, que ten que sentarse cos colectivos. Bueno, só a través de presión parece que logramos presión dende o Grupo Municipal de Compostela Aberta e dende a visión dese decreto totalmente lesivo para as artes de rúa, pois que o concelleiro experte e, efectivamente, retire ese decreto, faga un novo cunha normativa acorde cas circunstancias, ambiciosa, que planifique e que entenda que o espacio público é de todos, e para sumar entre todos e que as artes de rúa nesta cidade son importantes dende fai séculos, cunha visión amplia, cunha visión documentada do traballo do colectivo, do traballo que fixo o anterior goberno municipal, pois chegamos a bon porto. É unha nova normativa de artes de rúa que sexa para os moitos na cidade, que recolla a visión diversa do espacio público e do espazo das artes que debe seguir funcionando e ampliándose na cidade. Nada máis, se tedes algunha cuestión. Por recordar un pouco, cales son os puntos máis criticados polos artistas? Bueno, que non sei se a rotación ou que se quita espazos nos que situarse. Bueno, neste caso é que desaparecen, se vas ao texto do decreto do 16 de marzo, aparece primeiro un texto na resolución no que se menta a Comisión de Cidade Histórica, non? Amparándose, penso que dunha forma moi negativa e interesada, definindo a artesanía como un espazo de degradación para a cidade histórica. Entón, isto non se pode permitir. O sea, os artesáns e os artistas de rúa forman parte da vida de Santiago. Entón, amparándote na pandemia, nas restriccións e pensando que os colectivos, cando deixas fora unha parte importante do colectivo, porque nos artistas de rúa hai artistas escénicos, hai artistas visuais e tamén hai moitos artesáns. O sea, todos, cando camiñamos polas rúas da Cidade Bella en Santiago dende sempre, pois efectivamente está na rúa o traballo dos nosos artesáns, non? Entón, pensar que vas a poder limpiar a cidade e poñela a túa imaxen, porque consideras que así todo perfecto é máis fácil, así todo é máis sinxelo, non? Cando non queres compartir o espazo público, pero o que tens que pensar é que 40 artesáns e toda a xente que apoia, non? Que é un colectivo que efectivamente... O texto é moi pobre. O texto do decreto a min sorpréndeme polo pobre que resulta, non? Despois de, efectivamente, do coñecemento que temos de evolución das artes da rúa, do traballo que se fixo no mandato pasado, dos convenios que se levaron adiante para estabilizar o traballo dos artistas de circo, por exemplo, de que cada vez que había un conflicto de rotación, Xanduro ia e falaba in situ, e sempre... O que pasa é que para gobernar hai que falar entre os concelleiros e hai que ter unha visión conxunta. Neste caso, penso que Gonzalo Muiños traballou de forma unilateral e de forma pensando que os artistas de rúa non se ían organizar. Entón, que os acordos plenarios pois quedarían aí, pero, claro, agora viu que realmente o colectivo de artistas ia responder e que nos íamos seguir apoiando, levando o tema a debate e os medios, e agardamos pois que haxa, o sea, penso que hai un gran espacio para mellorar ese texto e para que non haxa conflicto, non? Ao final, a falta de diálogo sempre trae conflicto, o sea, querer impoñer o teu punto de vista de como
ten que ser a planificación dos espazos públicos sin pensar en 40 persoas que están traballando semipermanentemente nos espazos maiormente, ademais, maiormente da cidade histórica. Pois claro, creache un conflicto importante do que non é por nada, pero o Grupo Municipal de Compostela Aberta pois leva dende o 27 de febreiro dicíndolle que ten que atender, non? Eu agardo que o concelleiro e o equipo de goberno dean marcha atrás, elaboren unha nova normativa e retiren a anterior. Non hai máis, non? Bueno, pois moitas gracias.